Moi boas, picheleiros e picheleiras. Benvidos a un novo vídeo en SD. Imos rememorar o que foi este Céltica 1, Compostela 1. Un partido no que, como xa habitual esta tempada, o Compos ia comezar presionando dende o minuto 1 para buscar ese gol tempraneiro e por o encontro ao seu favor, como estades vendo nas imaxes. O Céltica iba a facer de bo anfitrión e respondía aos ataques do Compos xerando tamén boas ocasións. Os dous equipos ían medir as súas forzas no que eu chamo un partido de tortilla francesa, é dicir, de volta e volta. Algún xogador do Céltica, cheirándose xa como ia ser o partido, intentaba escaquearse, pero os seus compañeiros pillárono e dixéronlle veña para arriba que ainda está empezando isto. O primeiro que iba a intentar o Compos para romper as barreiras defensivas do Céltica ia ser abusar do pobre Armental. Que hai que mandar balóns en largo? A Armental. Que hai que sacar de banda? A Armental. Que hai que mandar un balón a espazo? Para Armental, claro. Que hai que centrar balóns? A Armental. Xerar ocasións de gol? Obviamente, a Armental. Armental por aquí, Armental por alá. Ai. E que opinas, Armental? Sí que é verdad que, bueno, pola nosa forma de xogar creo que os extremos facilitalle bastante o traballo e bueno, sí que estuvemos bastante activos, pero quizá non creamos o perigo que deberíamos, sobre todo nos extremos. O Céltica tamén iba a presentar o seu xogo. Foi un equipo ao que non lle queimaba o balón. Coa axuda do vento do Nordés e, sobre todo, a súa afición, en dous pases parecía que era capaz de presentarse na túa área e xerar unha ocasión de gol. Bueno, tampouco lles fixo falta chegar á área para disparar a portería, verdad? Era un equipo que mordía nas saídas de balón. Estaban río a túa todo o rato, e non che deixaban nin respirar. Todo isto podémolo ver reflexado neste auténtico golazo no que o noso porteiro Cobo non puido facer nada para evitar o gol. Tocaba recompoñerse e remar para volver ao encontro. O Compos intentou empatar o partido antes de que rematara a primeira parte. Pero como podedes comprobar nestas imaxes, a facilidade de chegada do Céltica a nosa portería foi aplastante. E colorín colorado, ata aquí iba a chegar a primeira parte. Foron 45 minutos de xogo raros, nos que é algo seguro que había que cambiar. E non volo digo eu, senón Secho tamén volo di, poñendo a quentar aos xogadores no descanso. Pero tamén volo di o noso gardameta e pilar na portería, Alex Cobo. Bueno, la primera parte sí que es verdad que no hemos encontrado nuestro juego, el que queríamos desarrollar. Han sido un poco superiores, sobre todo en el tema de ocasiones, pero en la segunda parte nos hemos impuesto. O comezo da segunda parte fíxonos pensar que ia ser igual que a primeira parte. Unha tortilla francesa de volta e volta. Mais, co cambio de portería, o vento do Nordés ia soprar ao noso favor esta vez. O gol do Compos ia comenzar con esta falta perigosa ao borde da área.
Non podo confirmar que este sexa o mismo que intentaba escaquearse antes, mais non lle serviu de nada a súa labor, xa que un compañeiro seu decidiu espantar unha velotina ca mala sorte que tivo que o balón aterrizou como unha bala de francotirador no seu brazo, e o árbitro castigou con penalti esta acción. É porque parecía que lle estaba explicando o porteiro a Mateo, mentres o árbitro miraba un momento en mis marcadores como iba o Arosa Lugo B. A ver, o dos marcadores é mentira, pero ¿dónde estaba o árbitro? Que estaba facendo? ¿Dónde está? Dá la cara. ¿Dónde te metes? Gol do Compos e volta ao choio rapidamente para volvernos a meter no partido. Ca axuda do vento do nordés, o Compos ia ter ocasións de todas as formas e cores. O Céltiga tamén iba a presionar, querendo volver a dominar na súa casa e intentándose levar o partido. Aquí nesta ocasión do Compos podemos volver a ver outro intento de asesinato cara ao noso camarógrafo, pero que se consigue revertir neste control espectacular de balón sin deixar o móvil. Tiki-taka. Outra ocasión que se nos escapa polos pelos, neste caso os pelos de Charlie. Pero non son todo ocasións falladas, tamén hai que destacar o traballo do porteiro do Céltica, que nesta segunda parte fíxonos sufrir bastante. A balón parado, pois tampouco parecía que íbamos a ter sorte. E a ocasión máis clara para o Compos nesta segunda metade ia ser esta, que máis de un xa lle estaban vindo recuerdos de Vietnam con o partido do Cambados. E con isto remata o partido. Céltiga 1, Compos 1. Aínda que xa sabedes que aquí gustanos rodearnos de expertos na materia futbolística para que nos den a súa visión do encontro. Así que opinades vos, rapaces? Que vos pareceu o partido? Bueno, sabíamos que fuera de casa iba a ser difícil, fuera de casa siempre cuesta más, nos generan más ocasiones, como es normal. Pero bueno, me voy contento, al final los goles son prácticamente muy difíciles de parar, así que seguiremos. Como podes facer unha valoración do encontro? Bueno, creo que foi un partido bastante disputado, creo que un campo complicado, que aquí, bueno, creo que vai ser complicado sacar puntos, bueno, todo o que sexa sumar fora da casa mentras vayamos ganando na casa, pois creo que é positivo. O equipo sigue mellorando, creo que, bueno, somos 17 xogadores novos, eu creo que pouco a pouco iremos mellorando. Non queríamos un partido de ida e volta, non, eu creo que moitos tramos do partido pois foi un pouco con correcalles, que era o que non queríamos. Había certas tamén situacións de partido que nos partíamos un pouco e creo que, bueno, son aspectos a mellorar e bueno, vamos a seguir traballando para intentar dar alegrías á xente. Bueno, pues nada, un partido complicado, unas condiciones también con mucho viento que, bueno, hacía que nos fuera difícil imponer nuestro juego y nada, la primera parte estuvimos un poco mal y luego la segunda pues yo creo que hicimos méritos para llevarnos los 3 puntos. Y hoy pues sí que nos defendieron bastante bien, hicieron que generáramos pocas ocasiones, pero bueno, aún así tuvimos y bueno, pues una pena porque en el tramo final pues hubo varias ocasiones que entre que el portero estuvo bien y los defensas también pues hicieron que no hubiéramos marcado el segundo y una pena. No, seguir intentando, seguir trabajando como lo hacemos todos los días, que vamos de menos a más y nada, seguir intentándolo y ya pensando en el siguiente domingo para conseguir los 3 puntos. Bueno, siempre jugar fuera de casa es un poco complicado. Nos costó bastante hoy y bueno, por suerte conseguimos empatar, es un punto fuera de casa. ¿Tenías ganas de volver al Compos? Sí, tenía muchas ganas. La verdad que estar en Galicia, cerca de mi familia, mis amigos y mi novia, pues siempre se está mejor. Hoy un partido complicado, un equipo que se cerraba bastante atrás, igual en ataque faltaba un punto más. ¿Crees que igual tu aportación en ataque hubiese sumado los 3 puntos para el Compos? Bueno, yo creo que hay plantilla de sobra para sumar esté quien esté y bueno, hay que seguir trabajando y ir jugando poco a poco mejor y ser más sólidos e intentar ganar los partidos fuera de casa e tamén en casa. E ata aquí este vídeo. Desfrutei moito neste campo. Tiña moitas ganas de vivir un encontro aquí. Tiña unhas vistas increíbles, unha afición que morre polo seu clube. En definitiva,
un partido de 10, aínda que o resultado non nos favorecesa. Espero que vos estén gustando os vídeos. Sabedes que nos comentarios podedes nos deixar as vosas ideas, suxerencias para os vídeos, etc, etc. Vémonos no seguinte encontro. Forza Compos!